además, que dende que Berto traballa de comercial, temos todo o tempo que queremos para nós. No, isto tivo que ser un raio pequeno, eh? Non ves que onte houbo treboada? Pois o irmán veu polo tallar buscando por ti. Ah, Davidcín. Non outro, home, aquele Susiño, non sabes? Dous máis dous son 4, Manolo. E que queres máis probas? Positivo. Primeiro hai que falar con Berto. Pero se non collo o teléfono. É que ten medo de vir. Enganar a túa nai non é nada doado. E máis xa anda pili polo medio. Entón, sabédelo. De acordo. Un fillo non ten culpa ningunha de que o seu pai sexa un malandro. Pero é o pai, ou a nai. Que culpa ten se o seu fillo é un descerebrado de 30 anos? Creo firmemente que todos levamos dentro un crack, un fenómeno, un ser excepcional. E o meu levaba demasiado tempo dormido. Estaba distraído, descentrado, botando a perder todo o meu potencial. E a min o que se me dá ben nesta vida, e digo con toda a modestia do mundo, é vender. Facer moita, moita pasta. Vender. Vender é seducir. Tanto ten o produto porque sempre estás a venderte a ti mesmo. E se tes confianza, se tes fe, venderás. É como ligar. Bos días, Seguros Alborada. A verdade é que hai moitísimo prexuízo co tema dos seguros, pero eu o que vexo é un mercado cheo de oportunidades. Si, mira, eu agora son xefe de equipo. E pronto serei xerente. 2-3 anos tería a miña propia oficina, en 4 ou 5 o meu jet privado. Agora que teño este maletín novo, Gusta vos? Ai, a que cheira? A coiro? Non, cheira a éxito. Xavier, mira, anota aí, 7 pólizas multirrisco vivenda, Que como fago? De verdade, o éxito ten un cheiro... Ai, unha cousa que se che queda aí no padal. Un sabor como a menta e chocolate. Que non, mamá, que hoxe tampouco podo ir comer. Non, é que teño unha comida de empresa. Sí, que veñen os de Madrid, sí. Sentidiño, Berto, sentidiño. Que sí, mamá, que sí. Eu cada vez que penso no seguro que lle vendiches ao señor Desiderio, pero como poideches? Mamá, non empeces con iso outra vez, O pobre Desiderio ten 80 anos, toca o acordeón. Pois non lle comeu a cabeza para que asegurara os dedos. Sí, vendeulle un seguro carísimo, que nin o guitarrista do Rolling Stone. As cousas non son así, non? Desiderio ten 2 afeccións que non casan ben, a música e a carpintería. E que pasa, non sei, se de repente ten un accidente coa radial? Como toca o acordeón? Ti sabes o que factura coa charanga aí no verán? Unha barbaridade. Que a música o é todo para ese home. Non, o meu traballo é coidar da xente previsora, Xa. Es como unha ONG, non me digas máis. E hoxe para onde vas? Pola zona do Porto. Polo Porto? Non estarás pensando en facerlle unha visita a tua amiga Vanessa. Ni se che ocorra, Berto? Xa sabes como é esa familia, uns maleantes. Vanessa.
a miña bella amiga do instituto. Digamos que miña nai non acaba de conxeniar ben coa familia. Esa xente leva o demo dentro. Pregúntalle á cuñada de Pili que os ten de veciños. Acabou poñendo cámaras de seguridade. Soltábanlle os porcos no xardín. Levantaron un muro nunha leira súa aproveitando que marchara de vacacións. Impresionante. Pero non ves que a whiskería que tiñan antes ardeu? Aquilo xa foi bastante sospeitoso. Xa daquela lle pegaran unha boa trabada á aseguradora. Mira, mamá, teño que colgar, vale? Que me están aquí chamando polo móvil do curro, vale? Non vayas a esa casa, Berto. Tes que prometermo. Sí, vale, veña, ti tranquila, marcho. Veña, chao. E que? Entón, como lle vai a este? Demasiado ben. Deixo, muller, se isto era o que precisaba. Acción, movimento. Os seus anos. Cantas mareas levaba eu en riba. Non me compares. Ti és moito máis duro que Berto. Moito máis... home. Non me negarás que dende que Berto traballa de comercial temos todo o tempo que queremos para nós. Niso leva razón. Se segue así, tanto me ten que viva na casa. Non sei que dicía outro día de mercar un chalé en Ribeira. E tamén falaba de mercar unha moto acuática, de facerse socio do clube de golf, de mercarlle o seu tío polas bodas de ouro unha lámpada de cristal de Swarovski. Iso é o que me preocupa. Non hai nada máis perigoso que Berto cunha sobredose de confianza. Claro que estiven en casa de Vanessa. Son negocios, business. Un non pode deixarse levar por prexuizos persoais, Rumores. A xente das aldeas que xa sabes. O típico, que se os pais son curmáns, que se unha posible vinculación cunha mafia ucraniana, falar por falar. Mira, a min demostráronme que son xente previsora. Aseguraron, pois, o karaoke, os 3 cans da súa nai, que sei, de todo. Ai, sí, moi boa xente. Por certo, víchete xa o meu novo maletín, Ai, pero que hora é, por favor? Que teño unha cita. Un posible cliente. Marcho. Trepador y triunfador, de la vida quiero ser, en las cosas del amor, en las cosas... Hola, boa tarde. Boa tarde, que tal, Nuco? Bueno, ben. Ben. Sí. Fantástico. Tiña moitísimas ganas de estar aquí hoxe. Bueno, pois xa está usted aquí. Museo de los Nucos. Ay, que ben soa. Imos. Veña. Y mi meta es triunfar en la vida y el amor. Solo soy un luchador que lucha por su amor. O certo é que tiña esta visita pendente dende hai tempo, pero últimamente non diferencio moi ben entre o ocio e o profesional. Cando se despiste intentarei meterlle aí un par de polizas. Nuco, cando entrei aí no museo, o primeiro que me chamou a atención foi esta obra de aquí. Por tamaño e por todo. Que é exactamente esta obra? Que conta? Esta peza pretende ser unha homenaxe á xente da emigración, aos emigrantes. Vemos que el dá un paso con decisión, leva unha maleta, pero non hai man. Unhas cadeas, Claro, leva unha cadena, porque para min a emigración é unha cadea que ven de moito atrás e vai ir moito adiante. E tento plasmar realmente o que podería sentir un emigrante, o que sentín eu. A verdade é que a mensaxe é bastante dolorosa, pero está plasmada dunha maneira moi bonita. Bueno, pois moitas gracias. Non vou chorar porque son un home moi duro, pero estou a piques, Pois, se che parece, seguimos mirando e mostroche outras que hai por aí tamén. Pois fantástico. Veña, ilústrame. Bueno,
Roberto, esta é a Santa Compaña, a Estadea, a miña Santa Compaña, claro. Está composta de poetas, escritores. Non é imposible que te atopes aquí en Galicia coa Santa Compaña, entón teño que prevenir sobre certas cousas. Pero con que Santa Compaña? Con esta Santa Compaña ou coa Santa Compaña? Coa Santa Compaña de verdad. Ah, pero a mí esa tanto me ten. A que me dá medo esta. Que eu sempre, máis, non aprobaba nunca literatura, sabes? Entón, Bueno, claro. pois, mira, se te atopas con ela, deixa ir o que vai. Non seas curioso. Vale. Porque che poden arrastrar por encima das silvas. Non chamo en plan Castelao, Dieste, outro pedrallo, non. Calo a boca. Calas a boca. Si ser moi curioso. Teño medo agora, que me diciches o medo no corpo, nuco. Como sabes, a Xa che Santa vale. Compaña pertence á nosa tradición, non? Non sei, non. Pero claro, estaba, sabes, as miñas cousas. E agora xa hai luz eléctrica, non? Xa non... Están con linterna, Santa Compaña, está modernizada. Moi ben. Pois, veña unha cousa un pouco máis alegre, Sí, pois nada, pois seguimos. O tema Seguimos, Santa Compaña. vamos a ver outras cosas por Algo aí. de comedia, antes algo de comedia. Moito mellor un pouco así de comedia, Unha alegría, sí. Isto que é, Nuco? Bueno, este traballo quere representar o que é o mundo da farándula, teatro. Temos a morte, a traxedia. Aquí, neste lado, o rapaz divertíndose, a alegría, non? comedia, xogando. non? Sí. E aquí temos o vello co bastón, a ira. Pero se lle damos a volta pola parte da lá, vemos que xa estamos en outra obra. Ah, Entonces xa vemos que a morta está sorrindo burlona e o rapaciño está gritando. a ver, deixeme que vou botar un ollo por aquí. Ah, vale. Aquí temos, non, o rapaciño gritando. Sí. E a morte A morte está burlona. como burlándose do seu sofrimento, non? E o vello que segue parado, non? Ese non O que cambia. nace malo non cambia. A verdad que non. Contame, de onde ven esta idea de montar así un museo na casa? A ver, as cousas sempre empezan por casualidades. Eu comecei coa pintura, ao final, pois, pareceume que non desarrollaba, que estaba varado, que non desarrollaba máis, e metime na escultura. E aquí síntome moito máis cómodo, penso que fago as cousas con un poquinho máis de mérito. E por onde comezaches o teu traballo? Como foi ese primeiro paso? Estaba eu navegando nun barco holandés en Nova Zelanda, quedárame eu sin pinturas, e entonces, pois, puxeme a facer un dios neozelandés, un tiki. E, bueno, a partir de aí, pois, xa seguín coa escultura, xa non parei. Claro, comezaches facendo cantos rodados, non? Como foi a evolución dende o canto rodado ata as obras así de... Sí, empecé con cantos rodados, logo despois con barra de ferro de 22 milímetros de diámetro, despois con un alambre, con madeira, e agora estou con fibra de vidrio. Que é máis cómodo para traballar, así? Para min a fibra de vidrio. A fibra. Adaptase moi ben á escultura. Máis plástica, non? Sí. Entendo que aquí non está toda a túa produción, non? Aquí temos cantas obras temos aquí neste Non, eu non sei, aquí habrá unhas 150, pero a miña obra total agora estaría sobre as 600, máis ou E menos. iso son moitísimas horas de traballo, non? Moitas, son moitas, sí. Canto tempo botas aí no taller? Cando traballaba pola miña outra profesión, botaba máis horas das que boto ahora. Ahora xa vou con un poquinho máis de calma, pero, bueno, sí, boto bastantes, porque me encanta estar aí no meu obradoiro. E mira, tanta obra aquí, non? Toda xunta. Ti non a terás asegurada, non? Polo teu ben, sabes? Pola tua seguridade, por ser un pouco previsor. Non estou moi interesado. Mira que hai por aí moito Xa sei, lagarteiro, non? pero teño as miñas alarmas tamén. Pois nada, Nuco, un placer, de verdade. Vale, igualmente. Ata outra, que veñen por aquí moitos visitantes. Pues moitas gracias. A ver. Hasta logo. Hasta logo. Encantoume coñecer a Nuco. Vaya pedazo de artista. A única mágoa foi que non me asinase ningunha póliza, pero tanto ten. Coas cifras que teño, podo permitirme algún erro, non? Algún non de cando en cando.
sí, son eu. Que tal? Iso, nada. Simplemente que a familia de Vanessa está a darme máis traballo do que pensaba, pero o normal. Home, a ver, o valor de tasación semella un tanto caro, sí. Pero mire, o informe de bombeiros que é o que di. Sí, son xente con bastante mala sorte, vaya por Deus. Primeiro o incendio, despois o pai que se atropelou a si mesmo, agora as fantasmas que teñen na casa, unha desgraza, a verdade que sí. Entón, di que ten psicofonías na casa. Unha nena congeada, fala congeada o fantasma. Vale, aquí non son moi comúns, pero en Inglaterra son bastante máis frecuentes este tipo de seguros. Por que non vas, non sei, a preparar un seguro especificamente paranormal se crees que tes fantasmas na casa, eh? Mira, o problema deste país é que somos xente moi pouco previsora. E dis que a túa avoa fala en hebreo antigo mentres a súa cabeza dalle voltas. Claro. E todo isto mentres actúa María del Monte en Luar. A ver, moi normal non é. Eu son máis da Pantoja, sí. Son un tanto pechados de mente, sí. Un pouquichiño, bastante. Sí, mira, señora. Podo falar un momento, por favor? Mira, non digas esas cousas. Esta conversa, advirtolle que esta conversa está a ser grabada. No, que a miña nai... Por favor, En canto entendan que eu son tan só un simple, humilde comercial e non a compañía aseguradora, teremos dado un paso importante. Berto! Que foi? Xa ves, algún gracioso que se lle deu por queimar o correo. Pero que me dis? Sí, que creo lembrar algo que dixeron de que se a compañía aseguradora non respondía, tomarían represalias. No, isto tivo que ser un raio pequeno, eh? Non ves que onte houbo treboada? Un raio. Se fose un raio xa non habería buzón. Pois non, señora, non, que tamén hai raios pequeniños, vale? Que son como as tallas de roupa. Hai nas S, hai nas L, hai nas XL, pois isto é un raio XS. Agora que o penso, onde topeime comerche a nai de Vanessa na peixería e mirábame mal. A ver, a pobre con esa cara que ten, que vai facer? É o que pasa cando levas casando entre curmáns dende o século XIX. Pois isto non terá nada que ver con eses seguros chanchulleiros que vendes. Mamá, pero claro que non, por favor, non me chames chanchulleiro. Eu son un profesional con ética que tenta axudar a xente con previsión nesta vila, claro. Mira, marcho, moi bons días. Bons días. Machiño, que? Estabas aquí? Levo toda a mañá a buscar por ti, chamei 1.000.000 de veces ao móvil. Ai, é que teño o móvil silenciado. Sí, podeste creer que Celso, o pai de Vanessa, leva todo o día chamándome? O pai? Pois o irmán veu polo tallar buscando por ti. Ah, Davidchín? Non, o outro home, aquele... Susiño, non sabes? O da cabeza rapada, toda chea de tatuaxes, que din que os fixo na trena. Sí, a ver, chamanlle Susiño, pero así de broma. En realidade pesa 120 kilos. Eu lembro do instituto. Facía remo e pegaba malleiras por 100 pesetas. Pero seguro que non quería nada importante. É que quedei en facerlle un seguro ao seu can. Oh, bufa, a besta esta, como lle chamo a triturador, non? Sí, é que eses cans, de feito, por lei, ese tipo de raza ten que estar asegurados, sí. O que pasa é que non tiven tempo, sabes? Ao final, pois... Mira, pois estás de sorte porque está entrando pola porta. Suso! Ven, aquí, ven! Cala, boca, insensato! Pero que tes, home, que ademais ven co can. Trituradorciño! Ven aquí, ven aquí. Unha moeda, caeume unha moeda. Nese momento fixen o que tiña que facer. Non estou arrepentido, Tomei unha decisión e tomada está. Berto, aquí cheira fatal, meu... O can atopara o meu rastro e eu tiña que distraelo. Así que foi como envolverme nunha cortina de fume, facerme invisible no seu mapa de olores.
Xa, home, xa pode sair que xa marchou. Sí, ai, pois mira que ben que xusto atopei a moeda. Seguro que xa marchou? Sí. Sí? Pois que mágoa, porque quería saudar. Oh, se che digo a verdade, non me gusta nada ese susiño, Desprende unha enerxía extraña. Xa ves, media hora recollendo osos de churrasco, cartóns de viño e bolsas de patacas fritidas. Sexa de quen sexa ese lixo, o que está claro é que ten o colesterol polas nubes. Que sería? Non sei, pero xa teño pasado demasiadas veces por situacións como esta, como para non decatarme de que Berto ten que estar detrás de todo isto. Cando vexa, imos falar seriamente. Pero, mentres tanto, nós imos ao noso. Onte avisaronme de que mañá casa a filla de Virtudes. E claro, agora a xente envíache o número de conta para que lle ingreses os cartos. Hai que ver como está o mundo. Pero eu, para quedar como unha raíña, voulles facer un detalliño a maiores, para que coloquen ali o día do casoiro. A cousa ben doada. E pouco máis preciso ca un anaco da rede. Tamén preciso unhas pinzas destas. Son como as da roupa, pero un pouco máis bonitas. E o detalle fundamental, as fotos que Virtudes me pasou da filla cando era unha cativa. O conto é estirar a rede e ir colgando as fotiñas ao chou, enganchándoas coas pinzas, claro. E para rematar, colocarei polo medio unhas cunchas e unhas estrelas de mar. Por si estas cousiñas xa aprenden algo na rede, pero imoslle axudar cun pouco de cola. Así, poñemos a cola na cuncha e arrimámola á rede. E agora xa non queda máis que esperar a que sequen e xa queda listo para colgar e decorar e darlles unhas sorpresiña aos noivos. Hola, Carmela. Hola, Xian. Mira, non está o meu colega Berto por aí? Non, xa sabes que está fora todo o día. Por que? Pasou algo? Non, nada, tranquila. Bueno, mira que che digo, que tal todo? Pois mal, que queres que che diga? Algún desaprensivo deulle por valeirar o seu lixo no meu xardín. Que me contas? Vaya, pois precisamente a min este día pasoume unha cousa parecida. Claro, podeste creer que me queimaron o correo? Que dis? A min fixeron o mesmo. Non me digas. Pois aínda vai ter razón miña nai. Que lle pasou a túa nai? Pois faloume dun grupo de rapaces dai do instituto, uns vándalos, que andan a facer trasnadas. Ti podes creer que lle quixeron roubar o bolso? Pero que me dis? En serio? Que sí, iban polo visto dous chavales nunha moto, nunha scooter, e un agarrou o bolso e quixo levar. Manda truco. Tiña que reaccionar, algo había que facer. Era obvio que miña nai sospeitaba algo e non quería darlle motivos para que me volvese a botar da casa. Claro que teño oído falar dos Latin Kings, pero pensaba que iso só pasaba en Madrid ou en Barcelona, non? Que paz se respira na casa dende que Berto se puxo a traballar. Agora teño máis tempo para estar con Carmela. Ela está máis tranquila, vendo que o rapaz se formaliza. Pero eu teño que facerme un home de proveito e ensinarlle ao afortunada que é de terme. Así que vou aprender a cociñar. Que hai, Paco? Hola, Manolo. Como vai todo? Moi ben, moi ben. Mira unha cousa. Que pasou? Quero darlle unha sorpresa a miña moza. Ajá. E demostrarle que vallo. Quería que me aprendeses a cociñar algo. Bueno, pois preparamos aquí na cociña unha cousiña nun instante. Non hai problema. Cando queiras, cando queiras. Infante. Bound by wild desire,
A ver, Manolo, eu dicía de prepararlle uns chupiños de Rianxo, que agora están en época. Que boa pinta. E son moi sinxelos de preparar, E por onde empezamos? Mira, empezamos unha sartén, botamos un pouquiño de aceite. Ajá. Isto facémolo así nestes meses de época, cando está en época, sempre utilizamos así os produtos da ría. Agora botamos un pouquiño allo, cebola. Mira, guindilla. Esta tal cual así. Esa así tal esta cual. directamente. Aí vai para dentro. Ahora se botamos os chupiños. Todo isto que é produto aquí da ría. Isto é todo da ría, isto é daqui de Rianxo, dunha arte que lle chaman o bou. E agora xa se fan solos. Agora botámoslle un pouquiño viño. Viño. Que dirás? Bótalle sin problema que o viño non lle fai mal. mijo. Aí vai logo. Aí vai, un pouquiño viño e un pouquiño coñac. Bótalle un pouquiño coñac tamén. Aí está. Aí vai. Listo. Perfecto. Isto para os celíacos non ten problema ningún. Non, isto non ten problema ningún, porque ao non levar fariña ni ningún ingrediente, entón os celíacos poden o tomar. Dígocho porque pola internet, aí que tedes moita fama, por certo, que fala moi ben de vos. Enteréme por ali que tedes tamén un menú para celíacos, que non... Como é a cousa? Temos menús para celíacos, porque xa teño unha sobrinha que é celíaca. E entonces, como teño moitos problemas así á hora de comer, pois, entonces decidimos coller unhas foriñas para que podan tomar os celíacos e uns alimentos para que podan tomar como calquera, se queren comer unha milanés ou os calamares ou calquera cousa, pois para que os podan tomar. Agora tiña que reducir así un pouquiño e non... en 5 minutos xa están listos. Ten que beber todo logo, ten que beber o líquido todo. Evaporarse, sí, agora evapórase o viño, o coñá, porque senón, aparte de comer os chupiños, non vamos a emborracharnos. Non, digo eu. En todo caso, un vaso de viño aparte. Claro. Oh, Maybelline, why can't you be true? Oh, Maybelline, why can't you be true? Pois, eu creo que podo... Sí, eu podo meterme aí, ti crees que sin problema, non? Sin problema. Este é un produto de toda a vida, produtos sinxelos que se facían con poucos ingredientes. Que son os mellores, tú hai que dicir, non? Home, así fresquiños da ría e así preparados, pois, teñen bo sabor. Eu penso que a túa moza que lle vai gustar cando os probes. E que outros produtos da ría traballades tamén? Pois mira, aquí traballamos moito co produto da temporada. Ahora mesmo hai unhas ostras moi grandes que veñen son do Bou, son ostras do fondo, nécora produtos que son daqui de entre nós, desta ría así teñen un sabor peculiar, saben moito para nós, moito mellor que os de outras zonas. A nécora, a pentola... Xa sei que movedes moito marisco. Chupiños, bueno, non tanto como se quixera, pero bueno, non hai queixa, véndese bastante marisco. E isto ahora, eu penso que xa está. Isto xa está, non? Isto está listo para comer, sí. Agora sacámonos daqui, botámonos aquí nesta casoliña e para a mesa. Xa non ten máis que facer. Uau, que boa pinta ten. Pois veña, vámonos levar para a mesa e vámonos probar, que agora hai nos que probar. Non lle bote la man que queima, non lle bote la man que queima. Levámonos así, e poñémonos nun plato e á mesa. Veña. Vamos. Why can't you be true? Oh, Maybelline, why can't you be true? Yeah. You never thought about doing the things you used to do. They gonna pick again, huh? Sí, a ver, teño problemiñas. Basicamente, intento evitar o contacto directo cos irmáns de Vanessa. Agora o problema é un seguro de embarazo que lle fixen a Vanessa. Pero que estos seguros son famosísimos en Hollywood, por todas partes. Ata Angelina Jolie ten un, ou dous, non sei. Pois que pasa? Que agora din que Vanessa está embarazada. Pero non é verdade. A ver, que eu podo, faltaría máis, pero non é verdade. Pero eles queren que falsifique o informe da aseguradora para seguir así coa mentira e coller os cartos. E quéreno para xa. Que se non o fago, Susiño, pois, pode... Home, o desaparecido.
Que che pasou co teléfono, meu? Quiteille a batería. Sabes que poden localizarte cos satélites, eh? Oes, ti non terás un sitio onde poda pasar a noite, eh? Que miña nai está fumigando a casa. Vente pa miña. Vente pa miña, pillo unhas garimbas e botamos un póker. No, que non quero molestar na túa casa. E no taller? No taller. Sí, claro, por que non? Mira, pues, non sei, a mí sempre me gustou o cheiro este aceite dos talleres. Podo dormir nun coche, facer cousas, vixiar, non sei. Ase que le suso. Berto. Berto, tío, onde? Berto, por aí non vayas, que esa rúa non ten salida. Mami. Non me bateu. Bueno, deume así un par de patadiñas, levouse o móvil, o reloxo, e díxome que teño 24 horas para falsear o expediente da aseguradora polo tema do embarazo. Se non, pois, vanme matar. Sí. Como? Que non vos enteraste desde a última? Os irmáns de Vanessa están buscando a Berto. Eu aquí como unha parva, con medos Latin Kings. Mesmo mercara un spray antiviolación. Ten que ser cousa de algún seguro. Sí, seguro que lles vendeu algún. Non, iso non, Pili? Non me sexes agoreira? Berto e Vanessa algo tiveron. Ben, en realidade era el que andaba detrás dela. Ai, pero esta Pili xa me meteu o medo no corpo. Agora, ata que o comprobe, non vou quedar tranquila. E que atopei? Unha proba de embarazo. Sí, unha proba de embarazo de Vanessa. É positiva. Positiva. Ai, meu Deus, que este condenado vai me emparentar coa peor familia da bisbarra. Non bebas tanta valeriana, muller, vai che sentar mal. 2 máis 2 son 4, Manolo. E que queres máis probas? Positivo. Está claro que Berto deixou preñada a Vanessa e agora os irmáns se están buscando para obrigalo a casar con esa pelandrusca. A ver, non desvaríes. Primeiro hai que falar con Berto. Pero se non collo o teléfono. É que ten medo de vir. E non é a primeira vez que vexo o Susiño pasear ese monstro de can que ten pola praia. Pero se levan os dous o mesmo colar de pinchos. Home, agora que o dis, antes pareceume ver a Berto por onde o mercado. Era un tipo cuspidiño a él, pero cun bigote loiro, como de vikingo. Pero é que non o ves, Manolo. Esa xente vai nos parasitar. Como entran nesta casa, van levar ata o cobre das tuberías. Acouga, Carmela. Estás a angustiar por conxituras. Mira, por que non descansas mentres vou buscar eu a Berto? Pero se está ilocalizable. Ei, no atopar, xa verás. Antes de facer saltar as alarmas, haberá que coñecer a versión do teu fillo, digo eu. Berto, como estás? Manolo, canto tempo. Mira que teño un pouco de presa. Mira, enganar a tua nai non é nada doado. E máis xa anda Pili polo medio. Entón, sabédelo. O do embarazo. Que podo dicir? Que cometín un erro. Entón é certo. Todos somos humanos, Bertiño. Sí, que estaba de subidón, desbocado. Estaban a saírme as cousas tan ben que... Ah, tolo corazón. Xuro, cho, Manolo, é que cando estou ben de moral, é que ninguén pode dicirme que non, sabes? De verdade, hai momentos nos que sentes que estás fora da realidade, senteste intocable, queres máis, e máis, e máis, e máis. Entón, queres dicir que a parte de Vanessa... Claro, Vanessa era unha de moitas, non? E de moitos. Con Maruchi, a da droguería. Polo amor de Deus. Pero xa é toda unha señora. Con que cara miro agora o seu home. Xoga comigo a billarda. Pobre Sebastián. De verdade que non esperaba isto de ti, verdade? Sei, no, que son lixo, un cara dura. Mira, non lle imos dicir nada, só de Vanessa. Ti tranquilo, xa sabes que podes contar coa tua nai e comigo.
sempre o teu carón. De verdade? Sí. Ai, moitísimas grazas, Manolo. E digo eu, pero que lle ven? Porque vamos, Antonio Banderas non é. Salta á vista. Ás veces un cree que entende as mulleres, pero son sempre indescifrables. Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen, Sonnenschein. Diese Nacht blieb dir verborgen, doch du darfst nicht traurig sein. Non sei como vou sair desta lea. Creo que o mellor será que emigre lonxe a Shanghai, Taipei, Hong Kong, porque o de ser tan bo comercial foiseme das mans e agora, pois a miña vida corre perigo. Ai, como me pesque esa familia de pillagaliñas, non sei que vai ser de min. Vou ir a un sitio que esa tropa de ignorantes seguro que descoñece, o Peirao Fenicio de Aguiño. Alí meditarei fríamente que facer. So ist das eben. Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen, Sonnenschein. Hai varias teorías sobre o que aquí houbo. Hoxe en día pouco máis podemos ver camoreas de pedras e 3 chanzos, pero algúns investigadores consideran que formaron parte dun peirao. Sí, un peirao que empregou o pobo fenicio nos seus intercambios comerciais, aló polo século X antes de Cristo. Con todo, os investigadores non se poñen de acordo e hai outros que creen que é un porto empregado pola industria conserveira catalá cando esta se asentou na zona. Fose o que fose, hoxe en día só é unha morea de pedras, así que vou deixar de enredar con paseos e buscar outro sitio no que esconderme. Guten Morgen, guten Morgen, weck mich auf und komm herein. Und auf deinen Sonnenstrahlen tanzen meine Träume rein. Guten Morgen, Sonnenschein. Ai, que desgracia, Manolo, por favor. Veña, muller, nunca choveu que non escampara. Mira, a mí o que máis triste me pon é pensar en que esa merche salurpia de pelo violeta e moreno de solarium me vai a chamar con sogra. Ovellas negras hainas en todas as familias. A mesma Merche non ten unha irmá moi normal que é profesora na universidade. Profesora? Bedel. E expulsárona porque lle pasaba os exames aos alumnos. E sacaba un sobresoldo. É Celso. Non ten un tío que era abogado en Santiago. Falas do que perdeu o seu bufete nunha tarde de bingo? É aquel outro curmán que chegara concelleiro. Encausado na Pokémon. Oh. Pois non che vai quedar outra que velo polo lado positivo. Non querías un neto? Un neto sí, pero non coa cabeza tatuada. Que culpa terá o neno? Non vais a ir en todo o súa nai. Algo terá de Berto. Vaya cóctel. E tamén de ti. E pode ser unha nena. Unha nena morena, guapa, intelixente. Veña, non a condenes antes de nacer. É certo. Os fillos non escollen onde nacen. Esa nena, como calquera outra, merece todo o amor do mundo. Pensei moito nelo e chorei moito para que negalo. Pero Manolo ten razón. Hai que mirar de fronte á vida. Tal e como ven. Vanessa, filla, como estás? Convidei a toda a familia a vir comer para falarmos como persoas. Como non me comporte eu de xeito civilizado, malimos. Non tedes que traer nada. Sí, de gratis. Sí, teño ketchup. Sí, teu pai tamén pode vir, pero dille que se vista correctamente. Na miña casa ninguén come con camisa de tirantes. Que se quede el infinito. Pois haberá que lucirse e facerlle a esta xente un menú 5 estrelas. Cando naza a nena, encárgome eu da súa alimentación. E da nai tamén, porque esa é outra. A lactancia é moi boa. Pero se a nai só se alimenta de ketchup con patacas fritidas de bolsa, apañados estamos. Me importas tú, y solamente tú, y tú. Ai, os mexillóns. Cantas receitas ricas dan.
Hoxe toca combinalos con algo fresco, así que vou facer un cóctel de mexillóns con ananás. Xa sabedes que o mexillón ten moita proteína de alta calidade e tamén é moi rico en vitamina B12. Fixadevos, 15 mexillóns, ou que é o mesmo, medio quilo coa súa cuncha, ten a mesma proteína que un filete de tenreira de 170 gramos. Ademais, é proteína sen graxa e con moita fibra. Así que o mexillón é un dos mellores alimentos da natureza. E nós temos a sorte de telos fresquiños das nosas rías. O primeiro que hai que facer é cortar o ananás pola metade, de arriba a baixo. E, a continuación, baleirarlle a polpa. E agora hai que picala, quitándolle, por suposto, esta parte dura do medio. E feito xa o recipiente, botámoslle a polpa picada e os mexillóns xa cocidos e escunchados. ¿Dónde estás, Yolanda? ¿Qué pasó, Yolanda? E para darlle estabilidade ao prato, non nos queda máis que colocar o ananás sobre un leito de escarola. ¿Dónde estás, Yolanda? E para darlle máis saboriño, imos engadirlle agora breve rosa. Te busqué, Yolanda. E finalmente, imos decorar a mestura con 2 mexillóns e un tomatiño cherry no medio. E listo? Xantar fresco, saudable e rico para hoxe. E agora vou arranxarme, a poñerme guapa e a esconder todos os obxetos de valor que teño na casa. Fillo, ven aquí, dame unha aperta. Sinto, mamá, sinto moito. Grazas, de verdade, sabía que podía contar contigo neste apuro. Deixao. Alédome moito de que ao final viñeses. Sí, que recibín a túa mensaxe. Pero dime, como estás tan segura de que nin Suso nin Davidchín van estar por aí vixiando? Porque falei con eles. Como que falaches con eles? Non te asustes, falei con eles, falei con Vanessa, cos seus pais, e van vir comer. E imos falalo todos, como persoas, tranquiliños. Vanme descuartizar. Quereran resultados, eu aínda non puiden, pero que como lles explico eu que non tiven acceso á clave do ordenador do meu xefe para falsear o expediente? Que eles non entenden esas cousas, que non son así, que eles... Ainda hai unha oportunidade, imos apagar todo e finxiremos que non estamos na casa. Mesmo podemos dicirlle aos veciños que marchamos de vacacións. Tranquilo, estás en shock, fillo, pero non tes por que ter medo. O que pasou, pasou. Agora haberá que responsabilizarse. Responsable quen? Eu? Se foron eles os que me tenderon unha trampa. Puxeronmo en bandexa, como quen di, mamá. Como? Queres dicir que te animaron a facelo? O que oes? Estaban todos, veña, aí, animando. Tiña razón con esa xente que son todos uns depravados, uns porcos enfermos. Veña, axúdame a mover esta mesa, Hai que atrancar a porta. Mira, eu non quero saber máis detalles. A min agora o único que me preocupa é o benestar do meu neto. Neto, que neto? Xa me extrañaba a min tanto cariño. Era o instinto de avoa o que falaba, non o instinto de nai, non. O de nai non o ten tan desenvolvido. Que va. Entón, non vou ser a boa. Mamá, que xa están aí, que xa están. E veñen todos, mamá. Ti cala, que nin respires, Silencio, total. Mira, sabes o que che digo? Que non quero saber absolutamente nada dos teus chanchullos, mangante. Que es pior que esa familia de chourizos! A min que me deixe en paz. Desta vai ter que sair só. Este é o fin. Foron 30 anos, pero... que 30 anos, Unha mágoa non terme coñecido mellor, non profundizar un pouco máis no meu talento. Se finí.
Pois claro, Manolo. Algo de ilusión co tema do neto sí que me fixera. As cousas como son. Sí. Que son moi nova para ser aboa xa. Pois mira, Balbina, que é máis nova xa ten un bisneto. Mira, a min tanto me ten que fan o que queira, como se matan. Eu o que quero é deitarme un poquiño. Manolo. Manolo. Berto, isto non pode ser. Que lle fixeches ao teléfono? Foron eles, mamá, porque isto é un asedio. Cortaron as comunicacións e agora están aí fora, pasando criollos aí no xardín, Como? No meu xardín? Na nosa barbacoa? Sí, eu xa activei os aspersores, pero nada, tanto lles ten. Ois, por que non pos un pouco de auga a ferver, Podemos tirar ya dende a terraza. Mira, deixáteme de lerias e saca todo isto dai, que vou sair. No, mamá, non podes. Escoítame, esta xente son uns bárbaros. Non se pode razoar con eles. Eu intentei e nada. Mira, agora o mellor sería pois que ferveras un pouquiño de auga, vale? Axúdame a escaldalos, que é o máis sensato, Dígoche que me deixes sair. Foi espectacular, de verdade, que non teño palabras. Estaba moi enfadada, pero tamén falaba moi ben. Era, non sei, como un discurso de Obama, sabes? Yes we can, pero yes we pan. Carmela. E que lles ia dicir? Pois unhas cantas verdades. Empezando por esas pobres rapazas que o pai de Vanessa ten empregadas na taberna. Podes crer que cobran 300 euros? Ai, quedei máis ben e que lles tiño unhas ganas. Eu cheguei pouco despois coa policía, pero xa estaba levantando o campamento. E desapareceron nun minuto. Ian caladiños. Ai, canto me gustaron sempre as morenas con carácter. Entón Berto deixou o traballo. Iso que conta el. Pero en realidade despediron cando descubriron que falsificara o expediente. Ah, sí? Para que a familia de Vanessa cobrase a póliza, Este fillo. Iso quere dicir que non imos ter intimidade. E a que non sabe a última? Que? Que toda a vila sabe que o embarazo de Vanessa era un conto. Que? Para estafar o seguro. A rapaza mesmo puxera unha barriga postiza. Que dis? Sei que lle caeu no medio dunha verbena, cando estaba en riba do escenario. Subir a bailar co París de Noia. Vanessa! Pero que parecía unha mosquilla. Ai, sí, mira, ela. ¿Quieres algo? No. Jamás. Un rayo. Se fose un rayo. Volvo. Sí, hai moito prexuízo co tema dos seguros, pero onde esa xente ve cousa... Quero darle máis. A verdade é que hai moitísimo prexuízo co tema dos seguros, pero eu prefiro... Canto me gustaron sempre as morenas con carácter. Era algo así, aproximadamente. Sí, claro. Eu creo que sí. Hola, producción. Poñendo a cola nunha cuncha e arrimando a rede. Isto cortádelo, non? Que esta frase está aí. Pois esquecera que traballaba, muller, esquecera. Bueno, Ui, isto que non o cuidares.
Estou pensando no pelo, vou cambiarme de postura, non? É que senón... No! É que senón toco o pelo e... Pa, no. Que por iso eu ando todo. Sí?